Un dos puntos quentes neste 2023 é o Concello de Meaño logo da expulsión do alcalde do Partido Popular. Esta noite imos escoitar a todos os candidatos menos a él que declinou participar neste debate. Xa están aquí no Contrastes o novo candidato do Partido Popular, o candidato de Meaño Independente, o candidato do Partido Socialista e o candidato do BNG. Vémonos de contado no Contrastes Meaño en Canal Rías Baixas. Que tal, saudos? Noite de xoves e marchamos ata Meaño, un concello marcado en vermello nestas eleccións municipais de 2023. Antes de nada, xa saben que poden participar dende a casa a través das redes sociais empregando o cancelo Contrastes Meaño. Escoitaremos de contado a todos os candidatos, agás o candidato que opta á reelección, logo xa lles explico os detalles. Agora, se lles parece, saudamos aos 4 candidatos que se aceptaron participar neste debate electoral que ofrecemos en Canal Rías Baixas. Imos en primeiro lugar co candidato do Partido Popular, Suso Sueiro, moi boa noite. Boa noite. Candidato de Meaño Independiente, José Manuel Aspérez, moi boa noite. Boas noites. Candidato do Partido Socialista, Pablo Portas, moi boa noite. Boas noites. E por último completamos este Contrastes Meaño co candidato do Bloque Nacionalista Galego, Diego Rosal, tamén moi boa noite. Boa noite, Dani. Benvidos os 4 a este Contrastes que dedicamos ao Concello de Meaño, cara a onde marchamos precisamente na procura de máis información con o noso compañeiro Juanma Lorenzo. O Concello de Meaño ten unha extensión de 28 km². Nos últimos anos, a súa poboación mantense estancada. Na localidade viven nestes momentos 5.292 persoas. No 2019, o PP mantívose como primeira forza, pero quedou sen maioría absoluta. Os populares perderon apoios, pasando de 7 a 6 concelleiros logo de sumar 1.418 votos. De preto, Meaño Independiente, que aumentou a súa presenza no pleno con 5 concelleiros grazas ao apoio de 1.306 veciños. O PSDG mantivo os 2 concelleiros que tiña grazas a 513 papeletas. O BNG quedou fora do pleno. O Bloque non ten representación en Meaño dende 2011. A participación roldou o 78%, baixando 2 puntos respecto a 4 anos antes. A falta de acordo por un goberno alternativo levou a daquela popular Carlos Viéitez á alcaldía. O rexedor manteríase nas filas do PP pouco tempo. O partido decidiu expulsalo por consideralo autor de 2 infraccións moi graves: deslealdade e desobediencia. O PP sostiña que Viéitez recibiu contraprestacións, entre elas a súa dedicación exclusiva a cambio de facilitar a presencia dun concelleiro do PSOE de Meaño no pleno da Mancomunidade do Solnés, o que permitiu que o organismo comarcal pasase a mans dos socialistas. A expulsión de Viéitez supuxo a desaparición do Grupo Popular no pleno. Os 5 dís que acompañaban o alcalde mantívenos ao seu carón, pasando todos a ser non adscritos. Agora van concorrer baixo as siglas dun novo partido, Veciños de Meaño. Pois efectivamente, Veciños de Meaño tamén estaba convidado a este debate electoral. O candidato á reelección Carlos Viéitez ten, aí van a ver de contado a súa cadeira, unha cadeira que permanece baleira porque non quixo participar neste espazo que ofrece Canal Rías Baixas a todos os seus concellos. Segundo nos indicaba o candidato á reelección, ten nestes momentos moita carga de traballo. Iso sí, quero lembrarlles que Canal Rías Baixas tamén o convidou a unha entrevista hai unhas semanas. Daquela, o candidato á reelección non tivo ningún tipo de complicación a hora de asistir á nosa chamada, así que saquen vostedes as súas propias conclusións. Dito isto, imos escoitar de contado os candidatos que sí quixeron participar neste debate electoral aquí en Canal Rías Baixas. Imos coa rolda de minutos iniciais, 60 segundos para cada un dos candidatos aquí presentes. Comezamos polo candidato do Partido Popular, 60 segundos a aquela cámara. Muchísimas gracias. Bueno, en primeiro lugar, quero dar o agradecimiento ao Canal Rías Baixas por brindarnos esta ocasión para presentarnos ante os veciños de Meaño. E teño que decir que, bueno, a estas alturas non é un secreto que o Partido Popular en Meaño nesta última legislatura sufreu unha situación nada desexada, chegando incluso a perder a súa representación despois de moitísimo tempo na corporación municipal. Bueno, eso
por decisións, para min e para moitísima xente, mal tomadas no seu momento polas persoas que naquel momento representaban a este partido. Creemos que Meaño ten que dar un paso adiante, creemos que non se pode seguir perdendo tempo como se perdeu esta legislatura, creemos que Meaño merece medrar como están facendo outros concellos do alrededor, por eso din un paso adiante, co apoio do partido a nivel provincial, co apoio do partido a nivel autonómico, e por eso, xunto coa miña candidatura, queremos dar este paso para que Meaño, como ben decía, teña a capacidade de medrar e teña a capacidade de seguir adiante. Gracias, señor Sueiro. Completou xa ese 60 segundos iniciais. Imos co minuto do candidato de Meaño Independiente. 60 segundos a aquela cámara. Boas noites. Agradecemos a invitación novamente 4 anos despois. Quixéramos recordar que fai 4 anos o que agora é señor alcalde disculpouse media hora antes de iniciar o debate cunha disculpa propia de un neno de bachillerato, de instituto, que se atopou mal. Desta vez, coa carga de traballo, e aquí un debate que viñamos a confrontar ideas, a confrontar a súa xestión coas nosas propostas, pois un dos protagonistas ou protagonista non está. Entendo en parte que non este porque o mellor farían falta 2 sillas máis, porque estou convencido de que non manda el e os veciños saben que non manda el. Por eso ese sitio podía e debía estar ocupado por 2 persoas máis, alo menos. Nos vamos a presentar unha proposta na que o tempo das obras innecesarias e dos amiguismos e das particularidades con que se atende se acabaron. É o momento dos veciños, é o momento de atender a todos por igual, sin ninguna diferencia. É o momento da xente, o momento de todos. Gracias, señor Pérez. Imos co minuto inicial do candidato do Partido Socialista. 60 segundos a aquela cámara. O 28 de maio está en xogo o futuro de Meaño. Teremos que elixir entre 2 camiños. Por un lado, o camiño da resignación. A resignación a que a dereita compareza a unhas eleccións cada vez con máis partidos. A co alcalde nin tan sequera se presente hoxe aquí para defender a súa xestión. Resignarnos a que a liorta e a confrontación invadan e ocupen todo o tempo e todo o espazo que deberíamos dedicarlle ao que realmente importa. Resignación a que a xente nova marche de Meaño a vivir a concellos limítrofes. Resignación a quedarnos atrás respecto a estes concellos. De outro lado, está un proxecto, está o camiño da ilusión, que está mirando á esquerda e onde nos presentamos cun proxecto ambicioso e coa convicción de que Meaño ten potencial para moito máis. Ten potencial e temos que pelear por evitar que a xente nova marche, por facilitar o emprendemento, por axudar ao comercio local a ser competitivo, a potenciar o noso deporte e a nosa cultura, en definitiva, a facer que Meaño medre. Gracias, señor Portas. Imos co minuto inicial do candidato do BNG. 60 segundos a aquela cámara. Moi boa noite a todas e todos. Hoxe estou aquí encabezando e liderando a única alternativa capaz de cambiar a política municipal de Meaño. Temos a confianza e a seguridade que co modelo BNG, do cal xa temos a referencia noutros concellos, conseguiremos sentar as bases para que Meaño poida avanzar cara a un futuro cheo de posibilidades. Temos un proxecto a longo prazo, pensado para as persoas e poñendo a mocidade no centro das estrategias e políticas que teñen que ver co seu propio futuro. Ese futuro que queremos que desenvolvan no lugar onde naceron. Para iso, entre todas, temos que sentar as bases do Meaño que queremos ver dentro de 10 anos. Un concello que teña uns servizos públicos que nos permitan conciliar, así como un plan de mobilidade que nos permita máis autonomía, tanto para os maiores como a rapazada que participan nas diferentes actividades culturais e deportivas. En definitiva, un proxecto capaz de converter a Meaño nese lugar que a todas e todos nos fagan sentir orgullosos. Gracias, señor Rosal. Bueno, pois comezamos xa a debater, comezamos xa a falar. Xa saben os candidatos que nesta primeira parte do debate imos tratar asuntos relacionados coas infraestructuras, o urbanismo, a dotación de servizos públicos e a atención ao rural. Vai comezar o candidato do Partido Popular e sobre infraestructuras quixera pedirlle unha valoración do feito nestes últimos 4 anos. Sí, bueno, a min tócame defender a postura do Partido Popular na actualidade, tendo en cuenta que, quería dicilo antes, se non me dou tempo, que o único Partido Popular que agora é o representado por min é o meu equipo. Tendo en cuenta isto, quero comentar que o alcalde
que tamén, como os meus compañeiros, teño que decir que non se presentou en esta ocasión e me parece lamentable porque non somos quen de poder facer o debate como se debería. Teño que comentar que hai varias obras, bastantes obras, que se venderon pola súa parte e que no seu momento foron ou presupuestadas ou foron promovidas polo grupo de goberno anterior, encabezado no seu momento o Partido Popular por Lourdes Sucha, compañeira miña na lista nesta legislatura a que nos vamos a presentar. Como, por exemplo, pode ser a apertura da Rúa de Lores, que vai hacia Iglesia, empezada incluso por Jorge Domínguez no 2012 e presupuestada e aprobada por Lourdes Sucha no 2019 a principio de todo o 2019. Podría decir o mismo tamén do Vial de Covas, a Padrenda, no 2013 iniciados os trámites para solicitar o proxecto a administración competente nese caso, e o 2021 douse luz verde a ese proxecto de mellora do vial por parte do goberno de Lourdes Sucha. A praza de Pontedena, exactamente igual a urbanización da Iglesia de Simes, aprobada no 2019, e que incluso, despois de aprobada, xa polo grupo de goberno actual, empezouse un ano e medio máis tarde esa obra, o sea, con retraso. Pois imos co candidato de Meaño Independente. Bueno, respecto a valorar o feito nestes 4 anos por o señor alcalde, en parte desas obras apoiado por parte da corporación, pois é certo, e vou estar de acordo neste momento con Suso Sueiro, de que moitas desas obras que está vendendo e incluso na entrevista que fixo a fai días no canal Rías Baixas, pois jactouse da contorna da igrexa de Simes ou da apertura do Vial de Lores cando son da legislatura pasada. Nesta legislatura o que vemos son obras sin control, gastos sin control, e pois agora mesmo, hoxe mesmo, tuvemos unha comisión de goberno onde se pretende facer unha obra no pabellón de Meaño e ten que quedar prácticamente asfixiado o Concello se esa obra non se leva a cabo. Entón, desfeita, descontrol e obras que quedan a metad do que deberían quedar. Unha obra que nos propoñíamos e que ele iniciou, que era a conexión de Dena coa autovía dende, todos sabemos onde está o Novo Forcado, pois ele inicia ese vial da Buin con tramos onde sigue habendo 4 metros, onde se sigue metendo alpendres no medio da calzada, onde está ahora rematando o último tramo con uns postes a rente do vial, o sea, un descontrol total e unha falta de criterio. Bueno, pois a ver que di o novo candidato do Partido Socialista. No Grupo Socialista estamos convencidos de que a xestión nesta materia foi moi mala estes 4 anos. Toda a veciñanza coñece que moitas das obras que mencionou Suso na súa primeira intervención e as que fixo referencia tamén José Manuel son obras que se puderon levar a cabo cunha aportación importante da Deputación de Pontevedra. Sen esas aportacións non sería posible leválas a cabo. Fixéronse ademais seguindo os criterios e seguindo a política que a Deputación e os grupos socialistas nos concellos nos que gobernan siguen, que son esos criterios de mellorar a accesibilidade cara ás casas dos particulares, cara aos espazos públicos, cara aos locais e aos negocios, e tratar de mellorar humanizando rúas, aqueles lugares de máis tránsito en os que necesitamos unha mellor convivencia entre os coches e a xente que vai a pé. Nese sentido, nós insistiremos nesta política de facer as cousas. Concordo con José Manuel tamén en que a desfeita económica é un feito. Foron habituales estes 4 anos as modificacións de proxectos que conlevaron sobre custos para min difíciles de xustificar. Non houve unha boa xestión nesa materia e creo que tampouco está el aquí para poder defendela, lamentablemente. Bueno, pois imos con Diego Rosal. Bueno, neste apartado eu queria dicir simplemente, e falase sempre moito de construción e execución de novas infraestructuras, pero desde a nosa agrupación, e vou poñer en valor outra palabra que me gusta empregar con respecto a este tema, que é o da conservación, non? Tendo en conta que a mala conservación sí que afecta de maneira negativa ao rural, e iso pensamos nós. Entendemos que as cousas se fan dun xeito case aleatorio moitas veces, e isto nos conduce pois a un gasto irresponsable dos fondos públicos.
grupos, como aconteceu que todos xa sabedes, por exemplo, co pabellón de Xil fai anos, no que actualmente non se pode realizar ningún tipo de deporte federado, porque a pista non cumpre ningún dos requisitos que exixe o regulamento. Por tanto, debemos conservar e reutilizar as infraestructuras xa existentes, decidindo con responsabilidade o uso que lle queremos dar. No relativo a infraestructuras de nova creación, Meaño necesita un espazo cultural, /centro multiusos, /auditorio, chamemos o que queiramos, para todas as asociacións culturais. Pero o que máis necesita, pensamos nós, é que se planifiquen ben este tipo de investimentos. Esta é unha obra que creo e pensamos que os gobernantes deste Concello levan prometendo campaña tras campaña, e agora mesmo, sen ir máis longe, xa hai uns terreos comprados para tal feito, para facer ese novo espazo. E hai moitas dúbidas sobre esta adquisición de terreos, tamén hai dúbidas de cales serían os grupos, as asociacións que utilizarían e empregarían este novo espazo. E pensamos, e temos claro que debe ser diseñado de maneira que dea servicio a todas estas asociacións culturais do Concello para que, de alguna maneira, se sintan implicados nestes novo espazo. Bueno, pois falaba o candidato do BNG da necesidade de manter o que xa se ten, da atención aos núcleos rurais deste Concello, tamén esa proposta que xa lanzaba da creación dun auditorio. Imos escoitar de novo ao candidato do Partido Popular a ver que propostas van levar no seu programa. Sí, por suposto. Tendo en cuenta todo isto que estábamos falando, que xa todos comentamos, de o gasto superfluo en certas partidas, como asfaltados encima de asfaltados, por suposto que estamos totalmente de acordo en manter o rural, en manter as parroquias, pero non asfaltar encima do bo asfaltado. Hai moitísimas cousas que temos que seguir facendo en conxunto. Non só neste punto, sei que vai a ser moi difícil de plantexar a nosa idea en genérico do que pretendemos para Meaño, porque é un conxunto, non é só obras, non é só asuntos sociais. Neste caso en concreto, por suposto, mellora e modernización dos servicios públicos de abastecemento de agua, ampliar e mellorar a rede de saneamiento nos cascos urbanos, pero tendo en cuenta especial cuidado nas parroquias, porque, bueno, danse casos en moitas ocasións de averías do servicio de aguas, donde hai que cortar toda unha general enteira por culpa de unha pequena fuga de agua. Entonces, ampliación e mellora deses servicios. Temos un punto clave, non nos vai a dar tempo a falar de todo, ni moitísimo menos. Temos que depurar a nosa ría, temos prácticamente 1 kilómetro de ría en Dena, e depurala, mantela, con un proxecto moi amplio, e a partir de aí vertebrar con sendas peoniles hacia toda a zona do interior das parroquias, Simes, Lores, Meaño, tal como están facendo moitísimos outros concellos dos alrededores. Bueno, pois fala o candidato do PP de abastecemento de saneamento. Lembrolles que poden intervir cando vostedes consideren, non se trata de facer unha sucesión de monólogos, senón que se un candidato saca algunha idea e a pon en riba da mesa, poden vostedes tamén intervir cando consideren, porque así tamén vai ser un espazo máis ameno para os seus veciños e veciñas. Imos co candidato de Meaño Independiente. Eu quixera recordar como o alcalde chegou a ser alcalde, non? Falábamos de unha necesidade de cambio, queremos aquí, además hai 3 candidatos novos que se presentan por primeira vez, previo á entrada tuvemos un ambiente estupendo, o cal gratifica moito, vale? Porque vexo xente, e eu mesmo quero transmitir eso, as ganas de cambio en Meaño, non? En Meaño entrou un alcalde pois que ao final se investiu como alcalde con unha postura do Partido Socialista pois que quedou evidenciada, vale? Nos queremos que eso non volva a pasar, porque, insisto, necesitamos un cambio, necesitamos que quen goberne este ali sentado no pleno. O alcalde presentouse as súas eleccións con un proxecto, cando fala de infraestructuras e de dotacións, un proxecto que paseou por todo o pobo, que paseou donde dibujaba un novo auditorio, un novo centro de día, unha gran plaza en Dena, un aparcamentos e todo isto. E evidentemente pois pasou o que pasou, non fixo absolutamente nada. Este grupo cree que, por exemplo, o auditorio que sacaba xa inicialmente Diego, auditorio barra todo isto que a veces poñemos estos términos que é auditorio, pois que sí é necesario, pero o mesmo, esos asesores, esas non sei que, entrou cunhas ganas de facer moitas cousas, de comprar e compramos sin rumbo, o que falamos antes, sin ni siquiera un estudio sobre o terreno, a idoneidade do terreno, vale? Mais ben un ten que pensar por que se comprou aí e quen dixo de comprar aí.
porque nin siquiera hai un proxecto, nin siquiera se fixe un mínimo estudio topográfico, nin un mínimo estudio do terreo en sí, do que se vai facer ali. Evidentemente, esa infraestructura non só é necesaria, senón imprescindible, que Meaño se trata de tapar, se tratou de tapar con un palco pechado que nos costa 130.000 euros e que o uso del, os usuarios da banda, e aquí temos dous, miña filla que estuvo na banda, pois eso no verán vai ser imposible e tiramos ali 120.000 euros, por exemplo. Pois imos con Pablo Portas. Vou comezar pola alusión. O Grupo Socialista fai 4 anos considerou que os dous proxectos que se poñían encima da mesa para dirixir o Concello eran naquele momento incompatibles co noso, co proxecto que defendíamos nós, un proxecto que eu continuo, renovo e agardo que nos faga protagonistas dese cambio que tanto ansiamos, non cabe dúbida diso. E ata aquí vou a comentar. Unha cousa máis, naquele momento só se falou con Meaño Independente para tratar de conseguir ese cambio. Cos demais grupos non se tivo ningunha conversa. Creo que hai máis xente que ten que facer autocrítica, algunha autocrítica nese sentido. Pero iso xa pasou fai 4 anos. Como infraestructuras, ou continuando co tema que nos ocupa, a nosa a longo prazo tamén nos gustaría contar cunha Casa das Artes, tamén nos gustaría, nos chamamos así, queremos que sexa unha infraestructura na que quepan, na que collan todas as asociacións culturais do Concello, que hai espacio para todas elas, e que, sin lugar a dúbidas, hai un auditorio e unha biblioteca municipal que tamén nos gustaría contar con ela nese lugar. Como outras infraestructuras, máis a corto plazo, creo que necesitamos acondicionar tanto térmica como acústicamente todas as casas de cultura do Concello a efectos de querer como queremos levar ali máis actividades de ocio para todos os públicos, que se poidan desenvolver as actividades durante todo o ano de maneira confortable. E añadir, por último, que tamén fixemos unha moción para desafectar as casas de mestres en Dena, no Colexio de Dena. Queremos ou pretendemos que ali se poida construir un comedor escolar en condicións para os alumnos dese colexio. Bueno, no 2019 víamos o comezo do debate, eses resultados de 2019, o Partido Popular acadaba 6 concelleiros, Meaño Independiente 5 e o Partido Socialista 2, é dicir, 5 máis 2 son 7, puido sertellar un goberno alternativo. O Partido Popular argumentaba agora o novo candidato do Partido Socialista, o que pasou dende o seu punto de vista. Creo que neste momento tamén pode resultar de interese que os veciños e veciñas de Meaño escoiten a outra postura. Que pasou, pregunto yo, candidato de Meaño Independiente, que pasou no 2019 para que non se chegase a un acordo cos dous concelleiros do Partido Socialista que desbancasen o daquela Partido Popular da alcaldía? Pois quixera tamén zanxar o tema para ir avanzando e vendo pois o que sentindo, o que creo que sentimos aí fora cando entramos aquí os 4, esas ganas de cambio, pero sí quero recordar os veciños, o sea, Partido Popular tuvo 1.416 votos, se podo me equivocar en un voto arriba, voto abaixo. 1.418. Nós tivemos 1.306, e a suma de máis de BNG e PSOE, que PSOE tuvo 513, BNG 143, ben, pois sumamos casi 2.000 votos. 2.000 votos respecto aos votos do Partido Popular. Está claro que quería xente de Meaño, está claro, están os votos aí, está claro. Os veciños de Meaño, polo tanto, querían ese cambio, pero que pasou para que non se podese conseguir? Eu tomo a nota do que di Pablo, que hai que facer autocrítica, pero foi tal autocrítica que fixemos e que eu interiormente fixen que digo, pois non son a persona ideal para ser alcalde según o Partido Socialista. Entón, candidato ao Partido Socialista, sexa vostede alcaldesa. E aí o Partido Socialista pois casi nos chega a Sanxenxo, ou a non sei onde chegou, porque escapou. Vale? Eu sí lle digo a Pablo, si necesitas ser alcalde para que haxa un cambio, terás o meu apoio. Eu digo, si nós necesitamos o voso apoio para ser alcaldes, teremos o voso apoio. Eu aquí xo digo, igual que na anterior, ese nivel de autocrítica, máis non se pode facer. O sea, máis non se pode facer, porque eu presenteime para ser alcalde. Non vou vivir da política. Me gusta a política. Quero ser alcalde. Creo que hai moitas cousas que facer en Meaño e creo que o nivel de caciquismo, e é unha palabra moi dura, que hai ahora mismo dentro do Concello,
nunca o vin en Meaño e o tempo que vivín en Sanxenxo nunca o vin en ningún concello. E é tal o nivel de caciquismo que a un partido progresista como é o Partido Socialista lle ofrecín, porque algo estaría facendo mal, ser alcaldesa, por dúas ocasións. E en dúas ocasións rexeitaron. Eu creo que máis nivel de autocrítica é imposible. Por eso que espero que os tempos sexan novos, as caras novas, e pensemos en un cambio necesario e imprescindible. Bueno, pois aí tiñamos as explicacións de Meaño Independente que pasou hai 4 anos logo do que argumentaba o candidato do Partido Socialista e a quenda do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, vou volver un pouco ao tema principal do bloque, que é o que se estaba falando antes, e para que vexades e para mostrarvos a todos que a veces, aunque representemos a diferentes agrupacións políticas e nos concellos, por suposto, que se pode facer política e non presumir de antipolítica. Antes comentaba Suso con respecto a, e creo que no día da túa presentación, pois tamén falaches da zona recreativa dos Pasales, que probablemente todos estaremos de acordo das zonas máis fermosas do noso concello e que necesita ese punto de humanización e de conectala co centro de Dena. De feito, fai pouco o Concello sí que anunciou unha medida de que sí que un proxecto que vai facer para esa zona, que vai aos 800.000 euros ou así aproximadamente, e é certo que ese tipo de iniciativas a cal nós estaríamos encantadísimos de debater e de chegar a un acordo, porque creo que son fundamentales para o Concello e máis para o que nós defendemos dende o modelo BNG, non? E isto quero engadir tamén tema da senda da ría da Chanca ou do río Salnés, non? Que esta senda que atravesa o noso concello dentro do Mosteiro da Armenteira ata a desembocadura do río, e que sabemos, e nós tamén tomamos esta iniciativa no mes de abril de falar con todos os veciños, de ir polas 7 parroquias, e é unha demanda que sempre se comenta, sempre chegan as campañas e todo o mundo fala da senda que dos muiños, e moitos meses do ano pois está abandonada, non? E nós pensamos que sí que hai que facer fincapé, é unha ruta que se pode utilizar prácticamente todos os meses do ano, non só para os que nos visiten na tempada estival, sino para nós mesmos, que somos os que disfrutamos prácticamente todos os meses, non? Entón, quero resaltar unha vez máis esa vontade do bloque de que, bueno, que estou convencidísimo de que vamos ter representación e vamos ter moito que dicir nos plenos para a próxima legislatura, e este tipo de medidas e este tipo de iniciativas son as que sempre nos terá todo o mundo ao seu lado. Bueno, pois se lle parece aos candidatos facemos agora unha rolda, un chisco máis rápido de un minutiño para cada un deles para lanzar as derradeiras mensaxes sobre os asuntos que ocupan este primeiro bloque do debate, a cuestión do mantemento dos servizos públicos municipais, a cuestión tamén de atención ao rural, de conservación dos recursos que temos tamén nos distintos núcleos do Concello, poden ser uns bons argumentos para rematar esta última rolda. Sí, por supuesto. Quero coller o testigo de Diego e, por supuesto, Diego, que ese proxecto que creo que temos entonces en común, nós o vamos a levar a cabo, pero fíjate como é, o vamos a levar a cabo coa axuda do noso partido, o Partido Popular, na provincia, a nivel autonómico. Fíjate que incluso onte eu tuve unha reunión con Encarnación Rivas, que é a jefa de urbanismo da Xunta de Galicia neste momento, porque a nosa idea non é facer un proxecto de campaña que se venda na campaña e que logo non se ejecute, todo o contrario. O que queremos precisamente é ter un diseño, ter un proxecto, pero un proxecto a moi longo plazo. Non se trata de unha pequena obra, de unha pequena inversión de X miles de euros e que logo se quede en saco roto, todo o contrario. Vamos a planificar, vamos a utilizar os servicios que neste momento nos pon a disposición o noso partido, a través incluso, por suposto, da Xunta, para poder facer un proxecto ambicioso, non só en Dena, por suposto, todo o contrario, sino en Dena, vertebrando todas as parroquias do Concello de Meaño. Moi ben, José Manuel Aspérez. Evidentemente temos que ser un concello forte, e para ser un concello forte temos que ter un goberno forte que negocie na Diputación, que negocie na Xunta, sexa o color que sexa, porque os recursos son moi limitados. A gestión económica desta legislatura catastrófica nos leva a un punto donde temos que petar e teremos que petar en moitas portas, e hai obras imprescindibles. As famosas aceras en Xil, a día de hoxe, ver xente andando pola rúa por encima dunha raya blanca é tristísimo, e a parroquia de Xil ten que ter unhas aceras de arriba a baixo. O centro de maiores, outra infraestructura
imprescindible, decía Diego, de conservar o que hai, pero hai algunhas que non son acordes ao tempo no que estamos. Hai que facer un novo centro de maiores, o auditorio, o palco, eso terá que ter o uso que teña que ter, pero non o que ten. E humanizar a contorna dos colexios, imprescindible. Este Concello, este Goberno, perdeu unha subvención xa concedida no plan de Porrensa da Diputación de 330.000 euros. Pois Partido Socialista. Quero aproveitar esta última intervención neste bloque para abordar unha reforma que considero imprescindible do instrumento máis transformador que temos nas nosas mans a nivel local para facer medrar a Meaño. Creo que urxe unha reforma profunda e non só puntual do noso plan urbanístico, do noso pexón. Creo que hai demanda social para facelo, creo que necesitamos actualizalo e facelo útil para atender as necesidades do Concello hoxe. Véxome con capacidade de diálogo para recoller aportacións de todas as forzas políticas, creo que é importante para que a tramitación non se eternice, por así decilo. Eu o faría con dous obxectivos principais: aportar seguridade xurídica a particulares e a empresas e, por outro lado, ampliar o noso parque de vivendas para que a longo prazo hai máis medidas a corto e a medio, pero creo que a longo prazo necesitamos un parque de vivendas maior para esa política de tratar de evitar que a xente nova non marche a vivir a concellos da nosa contorna. Pecha o Bloque Nacionalista Galego. Quería rematar tamén a miña intervención con algo que temos moi pouco tempo para falar de tantas cousas. Queremos instaurar en Meaño, por suposto, un modelo que establezca uns servicios públicos fortes, non? Onde a conciliación é o obxectivo principal das políticas que temos que ter. Temos que ter prazas suficientes na gardería e no comedor. Desta maneira conseguiremos que as familias máis novas poidan quedar en Meaño e vexan en Meaño ese lugar bo para vivir, non? Tamén quero dicir que igual de importante é a conciliación dos nosos maiores, polo tanto é necesario aumentar a inversión no centro de día ou no centro polivalente, xa que o envellecemento da poboación dinos que canto máis tempo pase, quedarase máis pequeno, estou seguro deso. E pensamos que é fundamental chegar a un acordo coa comunidade educativa e ver cal é o mellor modelo de xestión do comedor. Non pode quedar ninguén fora. Non podemos estar todos os anos, cada comezo de curso, coa mesma problemática para acoller a todas as familias que solicitan este servicio. Realmente o que pasou este ano, o que vimos este ano foi un auténtico despropósito por parte do goberno municipal. E quería evidentemente rematar a miña intervención sacando un pouco o peito co que fixo a nosa agrupación, que fomos os primeiros e lideramos sempre a defensa da atención primaria. Penso que un concello ten que ter a responsabilidade sempre de protexer e defender e demandar a quen teña que demandar, xa que non é competencia nosa, unha atención primaria que atenda as necesidades de todas. Publicidade e de contado, continuamos aquí en Canal Rías Baixas no Contrastes Meaño. Noite de Contrastes Meaño aquí en Canal Rías Baixas cos candidatos do Partido Popular, de Meaño Independente, do Partido Socialista e do BNG, e coa ausencia do candidato á reelección Carlos Viéitez de Veciños de Meaño. Arrancamos xa o segundo treito deste debate falando de economía, empregos, sectores productivos e turismo. Desta volta arranca a quenda de intervencións o candidato de Meaño Independente. Voulle preguntar como valora a xestión económica do actual goberno local nestes últimos 4 anos. Bueno, pois antes facía unha breve alusión, Pablo, aos reparos e as modificacións continuas das obras e dos presupostos. Na entrevista que o alcalde concedeu a Rías Baixas, ao canal, pois falou deso, de que se lle criticaba moito polos reparos que tiña, que non hai ningún concello sin reparos. O que temos é o récord mundial dos reparos. Aquí vamos a 500, a máis de 500 reparos ao ano, por importes anuales de máis de 154.000 euros. Evidentemente, hai algúns que se teñen que ter en consideración, como a factura do teléfono, a factura da luz, pero hai outros reparos que non teñen sentido ningún. En anteriores legislaturas, un solo reparo provocaba unha tremenda morabunta ali no pleno. Nesta vez pasouse todo absolutamente por alto. E falamos de reparos onde a secretaria, por exemplo, di que se está reiterando o excepcional deste actuar de todo irregular. Digo a señora secretaria respecto a actuacións e pago de facturas do señor alcalde. Actuación de todo modo irregular.
Ou, o último xa e máis descarado, esos famosos calendarios que se repartiron e que os veciños pagamos 3.500 euros por eles, donde fala de que os devanditos calendarios se consideran que exceden do que se pode considerar publicidade institucional, entrando no ámbito dos logros dunha persona que encarna un órgano de goberno, a alcaldía, realzando coa súa imaxe. É dicir, con cartos de todos se fai publicidade para eso, para el mesmo. O sea, lo nunca visto, o que nunca debemos permitir. A desfeita, insisto, económica desta legislatura é total. Meaño está tendo uns presupostos anuales dunha media de 4 millóns de euros, 4.200.000 euros. Neste último ano aprobamos un inicial de 4 millóns e algo de euros, pero inmediatamente unhas modificacións de crédito e continuas modificacións de crédito que nos levaron a un presuposto de 7.888.000 euros. Pero xa o modificamos dúas veces máis e rematamos o días pasados con un de 6,5 millóns de euros. O sea, con todas estas cifras o que queremos deixar entrever e ver e que a xente coñeza é as continuas bandadas e bandazos que estamos dando, agotando ademais todo ese remanente de tesorería que deixou a anterior alcaldesa, doña Lourdes Sucha, que estaba nos 4 millóns de euros e que agora el presume de ter máis. O sea, un concello que é certo que cobramos os menores impostos, é certo. Un concello que está ingresando o que se ingresa sempre, porque os recursos veñen de outros organismos e non ingresamos máis. Sin embargo, está presumindo de que gastamos máis e consigue ter máis cartos. O sea, que se vai a empresa privada tería un sueldo astronómico, porque non é certo, non hai 4 millóns. Pois a ver que di o candidato do Partido Socialista. Dende a agrupación socialista facemos unha valoración moi negativa do traballo do alcalde estes 4 anos respecto ao que nos atende neste bloque, respecto á política económica, respecto á política de emprego. Temos a sensación de que é probable que estas constantes modificación de crédito en cuantiosos proxectos, estes sobrecustes en tantas e tantas obras, foran os causantes da non política. Mais que criticar o que se fai, eu vou optar nesta primeira intervención por criticar o que non se fai. Non se fai política de emprego, non se promocionan os servicios que hai na mancomunidade para axudarlle a xente xoven a entrar ou a orientarse laboralmente, non se promocionan económicamente os sectores nos que somos fortes, en materia turística máis alá de 2 ou 3 festas anuales, pois tampouco non podemos decir nada. Nos nas seguintes intervencións que teña lanzaremos unha serie de propostas, serie de cousas que creo que se deberían facer e que non se fan. Pois a ver que balance da xestión económica do goberno local fai o candidato do BNG. Pois dende o bloque o que queremos é focalizar toda a atención neste bloque na economía de proximidade, non? E para iso vou a falar da mobilidade. A mobilidade é un dos piares fundamentais do noso proxecto. Pensamos e estamos convencidos de que con un servizo de transporte que nos interconecte con todas as parroquias, que sexamos capaces que unha persoa maior de Covas poida ir ao centro de Dena á praza de maneira autónoma, ou que un rapaz poida asistir ás diferentes actividades nas que está matriculado do Concello, tanto sexa balonmán como música, por exemplo, e poida tamén ir sen depender de que a súa nai ou a súa tía lle acerque o emprego o coche da casa. É unha maneira de poñer en valor o noso e conseguir que os nosos establecementos comerciais e as pequenas e medianas empresas poidan medrar coa súa sede en Meaño. É importante, todo como vedes todas as ideas que se comentan, é importante ter poboación nova, como antes comentou o meu compañeiro Pablo, para ter actividade económica. Os datos dignos que non somos capaces de atraer xente nova, iso é porque faltan políticas e estrategias dende fai moito tempo. E non o digo eu, isto que estou dicindo con respecto ao servizo de transporte, que sí que nos parece fundamental e non é unha utopía poder levar a cabo, xa se comentou e tense falado en algún dos plenos, e penso que sería moi importante para desenvolver a nosa economía. E con respecto ao emprego,
para que haxa emprego ten que haber poboación. Unha vez máis, o que volvo ao discurso que sempre digo e sempre recalco no modelo do bloque, non? É necesario de armonizar todos os recursos dos que dispoñemos coa finalidade, de que poidan xerar riqueza, sexa coa agricultura, o turismo rural propio, no noso, é característico do noso concello, que é interior ligado á nosa tradición, e unha vez máis volvo a decir o do comercio de proximidade, buscando sempre esa convivencia entre todos os sectores productivos. Bueno, pois avanzaba o candidato do BNG a cuestións relacionadas co apoio a sectores productivos, tamén falaba distintos asuntos da cuestión do turismo. Voulle preguntar tamén ao candidato do Partido Popular por ese balance que fai da xestión económica do goberno de Carlos Viéitez. Sí, pois eu teño que decir que nos parece nefasta a política económica deste grupo de goberno actual, porque se están deixando pasar moitísimas oportunidades de apoios de outras administracións. Certo que antes comentaba o compañeiro do Partido Socialista que se a Diputación apoia, por supuesto, pero son cartos que veñen do Plan Concellos, que son cartos que veñen directamente porque sí, polo reparto que se fixo no seu momento, por número de habitantes, por superficie, por suposto que sí, tampouco hai nada extraordinario da Diputación de Pontevedra, neste caso para Meaño, pero o que sí teño que decir é que a falta de traballo do alcalde e do grupo de goberno actual o que están xerando é falta de inversións de consellerías diferentes no Concello de Meaño, que nos está facendo que quedemos atrasados con respecto a outros concellos limítrofes que están avanzando, donde hai gobernos fortes, donde hai gobernos potentes, como pode ser o caso de Sanxenxo, como pode ser o caso de Vilanova de Arousa, que aproveitan todas e cada unha das líneas de axuda que teñen as distintas consellerías para os concellos. Pero para iso fai falta traballo, moito traballo. A partir de aí, nós o que estamos propoñendo precisamente desde un goberno fuerte, coa axuda do Partido Popular nas demais administracións, chegar a un proxecto moi amplio donde poidamos moito máis que facer obras. Por suposto que as obras son importantes, que hai que traer economía a través de inversións, pero a poder facer modificar tasas ou impostos municipales a empresas, a pequenos emprendedores, incluso e máis a persoas que se queiran empadronar aquí. Temos previsto, por exemplo, e iso sería despois en outro sector, pero cheque bebé a persoas que leven máis de 3 anos empadroadas no noso concello, cheque bebé de 2.000 euros, porque logo tamén falarei das nacementos, de funcións, da diferencia que temos de demografía nestes momentos, e noutro momento, me parece que me estás dando xa cambio, sí. Comentarei con máis detalle ese tema que é importante no noso proxecto. Bueno, de contar, escoitamos o candidato de Meaño Independente, pero por esas alusións que facía o candidato do Partido Popular ao apoio que está prestando a Deputación de Pontevedra, neste caso o Partido Socialista, que é a forza maioritaria no goberno provincial, pedíame a palabra o candidato socialista brevemente un apuntamento sobre esa cuestión. Un apuntamento breve. Disuso que non hai nada extraordinario no que chega a Meaño polo Plan Concellos. Creo que nos últimos anos de Deputación con goberno socialista creo que se fixo un investimento en Meaño de ao redor de 7,8 millóns de euros. Nos 8 anos anteriores me parece que a cantidade non chegou aos 5 millóns. Se reparte efectivamente en función de tamaño e número de poboación, o tamaño é o mesmo, e poboación me parece que lamentablemente ou tristemente agora mesmo estamos en claro descenso. Paréceme indudable que estes 8 anos a importancia que lle deu a Deputación ao noso concello non se pode comparar coa xestión anterior. En todo caso, é Plan Concellos puro e duro, e non hubo ningún convenio a maiores, que é o que quería, ao que me refería. Por suposto que entendo que se irán subindo os presupuestos de forma que será beneficiado o noso concello, pero seguramente outros concellos tamén. Bueno, pois axiña lle devolvo a palabra ao candidato do Partido Socialista. Antes temos que escoitar ao candidato de Meaño Independente. Falábamos xa de distintos sectores productivos, de distintas medidas para apoiar o impulso económico desta localidade e a súa quenda. Pois unha palabra clave, dúas clave, dixo Suso, goberno forte. E evidentemente non temos un goberno forte, e temos que ser un goberno forte. Eu quero formar parte dese goberno forte, que nós sexamos o goberno forte e nos apoyemos, que teña que apoyarse para ter un goberno forte, chamar as distintas portas. É certo que nunca hubo un apoio como a da Diputación, pero é certo que non tivemos ese último impulso para facer o auditorio, por exemplo. Tampouco na Xunta, evidentemente, un alcalde que quere quedar ben con Xan e con Pericán non acaba ben con ninguén.
e iso foi o que nos pasou durante esta legislatura. Para ter un goberno forte, pois, insisto, é poder chamar ás portas das distintas institucións e conseguir máis recursos. Respecto a cal é a clave para min é a población, vale? Conseguir un aumento da poboación. Está ben o que di Diego de conectar as parroquias, está ben o cheque bebé e está ben o bonificar o transporte público, pero ao fin e ao cabo ali o transporte público non lo quitaron, non temos paradas no Concello, temos un transporte público para desplazar os maiores ao centro de día que non pode dar 2 voltas ao Concello e polo tanto usuarios quedan fora, que é tremendo pensar, pois, agora mesmo que teña un pai nunha situación pois delicada de saúde, pensar que se pode gastar en pichi, que se pode gastar en asfalto e deixar os maiores tirados na casa sin servicios e con uns medios e con uns centros obsoletos, vale? Entonces debíamos dedicar todo a eso e evidentemente potenciar eso, e a día de hoxe non temos nin siquiera un transporte municipal para poder levar aos usuarios ao centro de día. É tristísimo, e así estamos. E respecto ás obras e aos cartos, eu non entendo como os cartos que son impostos que pagamos e que dentro do Concello único que hai que trasladar é eso que o Concello está recibindo, volverlo a dar aos veciños, pois non, e o descontrol pois chega pois o que pasou pois na obra de Covas, onde se contrata unha obra con uns tipos de materiales, se meten outros e ninguén di nada, ninguén audita nada. 25.000 euros de diferencia en materiais que se cobraron e ninguén di nada. Pois seguimos falando de sectores productivos, devolvemos ya a palabra ao candidato do Partido Socialista. Agora si vou aproveitar a intervención para propoñer ou para expoñer algunhas das nosas propostas, cousas que creo que non se fan e que son importantes tamén para conseguir que a xente invirta aquí e a xente se quede aquí. Propoñemos crear unha partida de axudas directas ao emprendemento no noso Concello. Propoñemos impulsar a contratación estable de traballadores locais por parte de empresas locais, ben sexa a través de algún tipo de bonificación fiscal ou a través de subvención directa. Propoñemos que somos conscientes de que temos que apoiar e estar ao lado do comercio local nun mundo cada vez máis globalizado. Temos unha serie de propostas. Queremos fomentar o consumo a través de campañas de bonos no comercio local, en campañas que terán que decir pois tamén os comerciantes cando máis poden necesitalas, cando máis dificultades teñen para competir coas grandes empresas que venden por internet, como pode ser Amazon, para competir para competir coa venta por internet, para competir cos grandes centros comerciales, eso pois escoitaremos e tomaremos nota. Ao mesmo tempo, publicitar as axudas que xa existen, tanto a nivel autonómico como estatal, e tratar de complementalas para aqueles que queiran facer acopio de medios tecnolóxicos, que queiran crear unha página web, un punto de venta por internet, creo que tamén é importante, lles pode axudar a competir mellor neste mundo, a facer unha maior promoción destes locales, destes comercios que temos. Bueno, pois agora quería aproveitar tamén a miña intervención para falar de turismo, non? Evidentemente, sen olvidarnos antes da mobilidade, como tamén se fixo referencia antes José, vamos a intentar conseguilo, porque eso sí que me parece fundamental para ter un concello rural, digno, en no que todos nos sintamos cómodos e tanto maiores como máis novos para poder desenvolver a nosa vida da mellor maneira posible, non? Digo turismo porque sempre que estamos a falar do proxecto e do modelo do bloque, estamos a falar de futuro, non? E, polo tanto, nun proxecto baseado no establecemento e na fixación da xente máis moza no noso concello. Polo tanto, eu penso que entre todas e todos, unha vez máis, volvo a posicionarme como esa persoa, como esta agrupación que sí que vai poñer sempre os intereses do Concello por diante, para que Meaño sexa atractiva, e non só para nós mesmos, senón para a xente que tamén nos visite, non? E que teñamos un motivo máis polo cal ver en Meaño ese lugar no que sempre queremos estar, non? O turismo rural pode ser ese elemento que necesitamos, ese elemento que fai falta, que dé ese impulso, e sempre pensando nun proxecto a largo prazo, como xa me reitero e dixen antes, que sempre vai relacionado con outro tema como é o peixón, que por suposto está desactualizado, e con desenvolvemento rural, un turismo que poña en valor a nosa paisaxe, o noso patrimonio, e que nos vexan como un lugar
único con unhas características propias. Pedíame paso o candidato de Meaño Independente, supoño que para falar de turismo, se lle parece, deixamos completar esta rolda, escoitamos o candidato do Partido Popular se quere falar antes de turismo, que introduciu o candidato do Bloque, sobre esas cuestións de apoiar o tecido productivo, o tecido empresarial da localidade, cando queira. Sí, bueno, iría un pouco tamén co tema do turismo precisamente, o sea, do que se trata de facer un concello atractivo, de que atraer inversións, atraer, por exemplo, porque Diego, collo un pouco o que decías do turismo rural, sí, vamos a ter un concello onde se turismo rural, bien, pero como facemos eso? Como facemos que empresarios invirtan no noso concello para facer que haya máis establecimentos de turismo rural? Sabes cantos hai ahora mismo daos de alta, según o READ, según o registro de empresas turísticas? Dúas casas de turismo rural. Entonces, por que non podemos ter máis? Por suposto que sí, pero para iso hai que facer un proxecto moi potente, moi fuerte, en cuanto precisamente a rebaixar impostos ou facilitar a empresarios que fagan e que invirtan aquí no noso concello e tantas cousas que podríamos facer. En cuanto ao tema concreto de turismo, é un dos pilares importantes e principales do noso proxecto, porque daba datos, non? Por exemplo, de turismo rural hai 2 establecementos, viviendas de uso turístico 50, dadas de alta actualmente con 314 plazas, hoteles, 5 hoteles con 428 plazas, apartamentos turísticos como bloque de edificio, 156 plazas, un establecemento, pensións 5 con 143 plazas. Temos nada máis e nada menos que é unha cifra para min moi importante de máis de 1050 plazas turísticas neste momento e sí, hai que decir unha cousa, o alcalde vai a Fitur e que levou con el para a promoción turística do noso concello de Meaño? Nada, non fixo nada, co cual tamén teño que decir seguramente, estaría por apostar que non se reuneu con ningún dos empresarios turísticos que temos neste momento no concello para ser que facemos, como vamos a encauzar a promoción turística para que Meaño de aquí a 3, 4, 5 anos crezca. Estou segurísimo de que non se reuneu con ningún deles e esa é unha das cousas que levamos nos en cabeza. Primeiro de todo, facer un proxecto, ter un plan donde reunido cos sectores vitivinícola, empresario a nivel hostelería e todos os sectores productivos, ter unha reunión, ter moitas reuniones, todas as que fagan falta para ter conocimiento real das necesidades das empresas e logo trasladalas a facer proxectos serios e donde se promocione de verdad todo o noso concello en conxunto. Bueno, falan os candidatos de cuestións relacionadas co turismo, xa comentaba o candidato do Partido Popular, deixaba aí entrever a cuestión do sector vitivinícola, un sector tamén moi importante no concello de Meaño, un argumento que tamén poden botar mandeles os candidatos aquí presentes, tamén a cuestión do solo industrial, das áreas industriais que temos no concello de Meaño, máis aínda logo deste mandato no que tamén foron actualidades, sobre todo no primeiro treito do mandato. Imos de novo co candidato de Meaño Independente. Bueno, antes de enganchar, de seguir co tema do turismo, temos que pensar, e tendes que pensar, os candidatos que estades aquí, que podedes ser futuros alcaldes, a capacidade económica que ten o Concello, dita textualmente pola secretaria. A capacidade económica do Concello en sí son 170.000 euros. Todo que iramos a maiores, témolo que traer de fora, conseguir e apretar, vale? E senón, como dixo a secretaria, pregunta deste concelleiro, o ritmo que está levando de xestión económica o actual alcalde nos leva a endeudarnos ou a subir impostos. As propostas, por exemplo, de Pablo, eu, mañán as votaría. Subvencións e axuda ao comercio local, bonos, é que hai que leválo a cabo. Pero temos que conseguir esos recursos e temos que encauzar esta desfeita, esta catástrofe. Vale? Porque non hai capacidade económica. Nós non lle podemos dar 2.000 euros a ninguén se non hai, porque nos vai a ver, se compraron fincas sin rumbo, se fixeron inversións sin rumbo ningún, sin criterio ningún. Entón, ollo con eso. O tema, témonos que apoiar na mancomunidade. O tema das ventas por internet, hai un portal aí feito Salnesclick, no que pagamos religiosamente desde o Concello de Meaño a nosa parte, e hai no que potenciar en todo caso, porque aí sí que nos temos que apoiar en esas institucións de fora do Concello. Hai dúas palabras, o sea, dous términos tamén claves, o pexón, máis a incorporación dos xóvenes, e incorporación, a que veña máis xuventude, e iso pasa por mollarse, ir aí ao barro e mollarse. Que quero dicir con isto? Vivienda pública. Non hai un apartamento en Dena para alquilar.
Este señor está no sector e non hai un apartamento en Dena para alquilar, non hai. O único concello de arredor que está medrando en población, quen é? Ribadumia. Bueno, veu a crisis económica, os pisos quedaron aí máis ou menos baratos e a xente está indo aí. Pois nós temos que mollarnos e incluso facer vía cooperativa con aval do concello. E seguro que hai demanda de sobra para eso. E seguro que os rapaces quedan. Nós non podemos facer máis bonito o Meaño do que é. Facelo atractivo. É que non podemos nin pintalo mellor, nin peinalo mellor, porque é máis bonito e imposible. Mellor enclave é imposible, pero por aí nos siguen dicindo Meaño, cando miña filla, cando ti ou algún de nós está fora, Meaño, Meaño, sí, entre Sanxenxo e Cambados. E estamos entre Sanxenxo e Cambados. Pero estamos con un sector vitivinícola, con unhas bodegas, con un sector, con uns furanchos, con un sector hostelero envidiable, con un sector hostelero de comida, restauración envidiable, nunha situación envidiable. Eso é imposible vestilo máis bonito, imposible vestilo máis bonito. Somos conscientes da limitada capacidade económica que teñen os concellos ou que temos nun concello como o noso. Moitas das propostas creo que non suporían unha partida exagerada como para poder levála a cabo a corto prazo. Moitas delas simplemente creo que requiren de dúas cousas. Por un lado, a vontade política para querer facelo, e por outra, a de priorizar efectivamente a que destinamos os nosos limitados recursos. Nese sentido, creo que é posible facer unha xestión económica máis responsable. Todos os que estamos aquí coincidimos en que a feita estes 4 anos é mala. Creo que as inversións, os plans que se fan, que non necesariamente ocupan partidas exaxeradas, non son de todo acertadas ou non llevemos un estudio ou unha estrategia detrás que vayan a traer en proveito da cidadanía, da veciñanza, aspectos positivos. Falo, por exemplo, da que se aprobou recientemente dun pump track, son nada máis e nada menos que 50.000 euros, sin que haya detrás unha base, un estudio, imagínome, que defenda realizar esa inversión. Non vexo que hai unha demanda social, non vexo... Que quero dicir con isto? Que moi probablemente con esos 50.000 euros, priorizándoos mellor, podríamos facer política de emprego, política económica máis responsable, sen necesitar endebedarnos, que para nada é o obxectivo do noso grupo. Por lanzar algún apunte en materia de turismo, porque eu ainda non pudera comentar nada, simplemente nos propuxemos, peleamos e seguiremos peleando para que no plan estratégico de turismo da Mancomunidade haia un apartado específico para as características do noso concello, que se teña en conta a nosa idiosincrasia. Propoñemos facer unha feira anual gastronómica e artesanal que se pode rotar por todas as parroquias, e propoñemos mellorar a promoción, pero tamén a conservación daqueles espacios, daqueles sitios polos que recibimos visitantes todo o ano. Estou pensando nas rutas de senderismo, estou pensando na zona dos Pasales. E quero rematar a miña intervención, porque vexo que estamos chegando a... Sempre son as mesmas ideas e todo vai relacionado con mesmo, que temos un concello sen base. Estou de acordo moitas cosas do que dices, José, pero, o sea, Meaño está ben como é e é bonita como é, pero pode ser moito máis bonita, non? Quer dicir, cunha ordenación do territorio e dos montes, cun pexón onde nos digan onde podemos construir, onde podemos rehabilitar espazos ou as casas, ou encher de xente as casas vacías que herdan moitos da xente da miña idade que pois non sabe o que facer ou busca outras alternativas. Sobre todo con esa base ben establecida na que todos vamos camiñar xuntos e pensemos nese concello que queremos ter máis adiante, sí que se pode mellorar, quer decir, un pexón, volvo a insistir nesta palabra, pero creo que levamos tempo con isto e falámosle moitos dos BNG escoita, e hai moitos veciños que sí que sempre salta esa problemática ou cando vas construir ou rehabilitar algo que... E a mí parece fundamental para saber e para decidir entre todos que concello queremos ter, non? E, bueno, eso, reiterar unha vez máis, non hai o que levo vendo eu sempre, que non hai nin base, nin unha maneira de ver este concello e non se prevé nin que a curto prazo do que a volva a ver, non? Por lo tanto, sí que nese aspecto, unha vez máis, creo que o que fai falta é base de concello. Quere intervir o candidato de Maña Independiente, damoslle 20 segundiños, imos co Partido Popular. É certo,
Cando me quedo en que máis bonita non se pode facer, refírome a que temos unhas condicións inmellorables e que non foron aproveitadas, pero é certo que se pode mellorar, e é certo que esa outra segunda parte que me quedou no aire, que foi o Pexón, que toda a polémica que houbo a este respecto que quixera comentar, porque o Pexón, unha pequena modificación que houbo, pequena, pero non tan pequena, foi para o que foi. O primer pleno que convocou o alcalde nesta legislatura foi para modificar o Pexón, pero para modificar o Pexón en que sitio, para quen e onde. Vale? O mellor para algunha das sillas que falta aí. E hai que ser claros, e punto, e hai que ser... O Pexón ten que ser para todos. Pero ten que ser para todos. E ten que beneficiar a ese veciño que quer cambiar unhas tellas, e vai ao Concello a preguntar por cambiar unhas tellas, e a pouco máis ten que tirar a casa para cambiar as tellas. Vale? Con todo o traballo que fan os técnicos no Concello. Pero que as normas son arcaicas, as normas son obsoletas, e as normas non importa se non lle tocan a quen lle teñen que tocar. Evidentemente, o Pexón hai que facelo, hai que facer un novo Pexón, e vivenda pública, vivenda con aval público, para que os rapaces veñan, se queden, e con todos os servicios que temos, mellorándose, sobre todo a atención a maiores, poidamos reter e atraer población. É só un apunte, un único apunte, o tema do food truck. O sea, que eso vai ser outra caseta de pádel, vale? Acabarán os nosos fillos ali pois tomando algo sentados encima do puntrac. 50.000 euros, 50.000 euros, por favor. Pois veña, pecha o Partido Popular. Sí, bueno, quería que varios de vos comentachedes, nombrachedes a Mancomunidade do Salnés, e quero facer un apunte nese sentido. Ao principio de legislatura é sabido por todos que pasou o que pasou, que bueno, pues, o alcalde dou un voto ao PSOE na Mancomunidade e aí desencadenouse a pérdida da presidencia da Mancomunidade do Salnés por parte do Partido Popular. E quero decir nese sentido que hai quen agora dice que a Mancomunidade non é tan importante, que non supón tanto problema, que non é un problema tan drástico, pero sí teño que decir que a Mancomunidade é unha asociación de ayuntamentos que funciona e funcionou moi ben, pero que neste momento non se está aproveitando todo o que se debera. Recordo que un alcalde do noso concello, Jorge Domínguez, foi presidente da Mancomunidade, e se aproveitou meaño desa situación durante moito tempo, e o que quero decir con isto é que se aproveitan os recursos de outras administracións, porque estaba desfalando de que a capacidade económica do Concello de Meaño é bastante limitada. Vamos a seguir apostando por traer recursos de outras administracións, desde a mínima, de máis pequena, vamos a decirlo así, que sería a Mancomunidade do Salnés, hasta a Xunta de Galicia, que a través de traballo e proxectos presentados nas consellerías diferentes, pero para eso hai que traballalo e non estar sentado nunha poltrona como está facendo actualmente o alcalde de Meaño. Bueno, pois facemos a segunda pausa publicitaria da noite, de contado máis Contrastes Meaño en Canal Rías Baixas. Pois, derradeiro bloque deste Contrastes Meaño aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do debate imos falar de políticas sociais, de igualdade, de demografía, de transición ecolóxica, de participación cidadá e de transparencia. Arrancamos falando de políticas sociais e igualdade, preguntándolle as iniciativas que pretenden impulsar nesta materia os socialistas de Meaño. Para nos falar de política social, falar de política de vivenda, creo que da máis necesaria no noso Concello. Planteamos pois unha serie de medidas a corto, a medio e a longo prazo, coa firme intención de frenar esa marcha de xente nova, especialmente a que ten que marchar por falta de alternativa a concellos limítrofes. Por unha parte, a medida a longo prazo, xa comentei antes cando falei da reforma do Pexón, creo que é importante habilitar espazos para que se construa un parque de vivenda máis amplo, para ter máis parque de vivenda, pero despois non podemos agardar a contar con el, temos que xa comezar a dar pasos nese sentido. Desa maneira, a corto plazo, creo que debemos propoñer ou debemos intentar reducir o IBI a aqueles pequenos propietarios que poñan en aluguer unha segunda vivenda. Constanos de que hai moitas vivendas vacías, desocupadas, que podrían estar para habitar e que non están no mercado alugueiro. Creo que é importante que incentivemos que esas casas poidan estar nese mercado de alugueiro. Complementar
de alguna maneira, as axudas que hai autonómicas e estatais, moitas veces con complementares simplemente publicitar, porque moita xente non sabe que existen para esa xente nova que queira alugar, e, por outro lado, comprométome a facer un estudio daquelas casas en Meaño que polo seu estado de desuso, de abandono, poidan ser de baixo custe. Gustaríame que en Meaño contáramos cun pequeno parque de vivenda municipal para poñer en alugueiro, que xa é unha medida que eu diría máis a medio plazo. Políticas sociais e igualdade co BNG. Neste bloque quería comezar claramente coas medidas que se tomen en materia de igualdade, que están relacionadas directamente coas políticas sociais. Por suposto, coa conciliación do traballo da muller. Con prazas na gardería e no comedor, sen que ninguén quede fora, como xa ben dixen antes, excluídos, conseguiremos esa igualdade real e efectiva que tanto fai falla, de maneira que as mulleres que queiran reincorporarse ao mercado laboral ou manter o seu traballo e teñan fillos, sen que isto supoña se sustente esa carga noutras mulleres como son as nosas aboas. En materia de prevención de violencia de xénero, por suposto, esta formación debería existir formación continua dos profesionais que poidan detectar este tipo de situacións, asesoramento e derivación aos servicios necesarios, aumentar a presenza da oficina municipal de información xuvenil en eventos e celebracións promovidas polo Concello e así tamén visualizar a súa actividade. Por outra banda, é necesario fomentar convenios cos centros educativos, asociacións culturais e deportivas que son axentes socializadores da mocidade coa finalidade de realizar talleres de prevención de violencia de xénero co obxectivo desta maneira, as rapazas e rapaces sexan quen de detectar estas situacións de violencia, xa que, segundo amosan tristemente os datos, as xeracións máis novas, máis mozas, tenden a normalizar determinados comportamentos e situacións que son indicativos de violencia. Con isto quería rematar a miña primeira intervención. Sí, bueno, varias cuestións, o que estamos falando é moi poquinho tempo que temos para cada unha destas cuestións, pero en materia social temos unha proposta como para aumentar o horario do Centro Rural de Maiores e incluso a capacidade dotando de mellores servicios. E teño que ser crítico, por supuesto, co grupo de goberno actual, o sea, no COVID cerrouse ese centro de maiores e tardouse bastante tempo, cando xa a pandemia estaba controlada, en volver a reabrilo. O sea, estamos vendo que este grupo de goberno actual está facendo uns servicios, bastante deficientes en moitos casos. Atención aos maiores, ampliar a atención aos maiores e, por suposto, tamén recuperar certas actividades, ludotecas, campamentos que se foron perdendo ao longo deste tempo e darlle a importancia que se merecen tamén os rapaces. E en cuanto, non sei se vou a ter tempo, pero en cuanto a vivenda, quería comentar tamén que temos que facelo, porque o falaba antes, un proxecto amplio, atractivo, pero nun conxunto global. Desde o 2011 hasta o 2021 perdéronse solo 130 personas no noso padrón municipal. E digo solo entre comillas, porque se nos damos cuenta, no 2010, 11, 12, escrituráronse moitísimas vivendas das que se construíron no boom inmobiliario e gracias a eso non perdemos tanto padrón municipal. Realmente, si non fose eso, si non fose que Dena, concretamente no centro de Dena, un par de edificios pequeniños ou un edificio pequeno no centro de Meaño tamén, dinamizaron un pouquiño, axudaron a que o padrón municipal subira, perderíamos moita máis población da que xa se foi perdendo, co cual non queremos que eso siga pasando, queremos que sea atractivo o noso concello de cara a inversores para que promovan e construyan aquí, pero iso non é un tema que o Concello poida levar adiante, o sea, son iniciativas privadas, temos que estar da man dos constructores, dos inversores, dos promotores, para facelo o máis atractivo posible, con baixa de impostos ou similar. Imos con As Pérez. Nos gusta ou non nos gusta, o tempo xoga na nosa contra, e na nosa contra como persoas, como individuos. Entón, en Meaño, aínda por riba, temos unha población moi envellecida, pero que a este ritmo a idade media se dispara. Entón, a prioridade deste equipo vai ser a atención aos maiores, como xa dixen antes, un novo centro de maiores, e a atención, que ninguén se quede sin atención, que haxa máis horas para atención a domicilio das traballadoras do SAF municipais,
é un novo centro que se adapte, que en Meaño se nos escapou, por exemplo, unha infraestructura ali que pudo ser do Concello, que ademais coa súa historia, que é a Casa dos Calviño en Lores, unha pena porque por 170.000, 150.000 euros se poido comprar eso e rehabilitalo para un centro de maiores de verdad, con amplia zona de paseo e de acompañamento aos nosos pais que estaremos nos ali. Entonces, a primeira atención vai ser hacia os maiores. Logo, evidentemente, facer de Meaño atractivo os colexios e darlle aos colexios un potencial moito maior do que teñen, desde as meras infraestructuras, os mismos edificios, hasta o comedero escolar, que este ano foi esperpéntico que pasou en Meaño co comedero escolar. O sea, podemos licitar 850.000 euros en obras de asfaltado sin comprobar si a empresa, comprobando, pero dándolle á empresa non máis barata as obras, e ali demos un comedor escolar, un menú por 3,57 euros para os nosos nenos, advertindo do que podía pasar, do que iba a pasar, e o único que se nos ocurreu é ir a facer unha foto propia dos anos 40 probando o menú, e estou aquí para corregirlo. Entonces, un comedor escolar, e non só eso, sino ser ambiciosos, e tanto a moitas asociacións que dinamizan o Concello, banda de música, asociacións deportivas, balonmán, Dena, Xil, os gaiteiros, apostar por eso, incluso con intercambios, con colaboración do colexio, convenios cos colexios, convenios con estas asociacións de intercambios co estranxeiro, para aproveitar unha inversión lingüística necesaria para os nosos fillos. Bueno, falan os candidatos de cuestións relacionadas coa demografía, atención a persoas maiores, tamén atención a rapazada, a infancia. Seguimos con estes asuntos, agora de novo a quenda do Partido Socialista. Sacou José Manuel un tema interesante, o do SAF. Creemos necesario que no Servizo de Asuntos Sociais se contrate máis xente. Constanos que hai poucas mans, que a xente está sobrepasada por completo. Comprometémonos a ampliar o persoal nese servizo e ao mesmo tempo neste servizo concreto, que é o de asistencia no fogar, insistiremos, porque é necesario, para o que falamos antes, ter máis recursos aos que destinar o noso diñeiro. Instaremos de novo a Xunta de Galicia a que se faga cargo do custo íntegro, do 100% do servizo de asistencia no fogar. É unha competencia impropia que a día de hoxe aínda supón para os concellos unha carga económica importante. Creo que é importante que estas cousas seamos capaces de que asuma o custo quen realmente a ten que asumir. Nos intentaremoslo para que de maneira progresiva isto se poida conseguir. Máis políticas sociais, pois propoñemos, de igual xeito que comentou Diego, damoslle prioridade, damoslle importancia ás políticas en materia de igualdade. Propoñemos revisar e actualizar o Plan de Igualdade Municipal, que se creou e está parado desde fai moitísimos anos. Propoñemos realizar campañas de concienciación na materia a través de coloquios, xornadas formativas, actividades culturais que traten esta materia, non só no 8 de maio ou alrededor do 8 de maio, senón ao longo de todo o ano. Propoñemos que se promocione e que se dé o coñecemento á veciñanza de Meaño, que formamos parte ou que estamos adheridos a un centro de información á muller, que é o CIM, que a nós por cercanía nos queda en Sanxenxo. É importante que a xente coñeza deste servizo. Con respecto á demografía, quería dicir tamén, así un pequeno inciso, e o envellecemento da poboación, que todos somos conscientes e é algo co que temos que convivir todos, porque nos afecta non só a nós, senón a toda a comarca ou a todo o país, non? É un factor que temos que ter en conta. Eso demostra unha única cousa, que sigue faltando idea de Concello, que estamos quedando totalmente atrás. Se non se invirte, se no centro de día non se invirtiu nada nos últimos, probablemente, máis de 10 anos, significa que non se está pensando na xente maior, como ben dixeches ti, porque todos vamos chegar a maiores, tristemente, bueno, é unha realidade coa que hai que vivir, a maior parte da xente vai ser cada vez máis maior, non? Perdón. Temos exemplos de concellos evidentemente gobernados polo BNG, como Son Barro, onde foron capaces, gracias ás súas políticas nos últimos anos, por reverter esta dramática situación, non?
en canto ao envellecemento da poboación se refire, e grazas á súa maneira de facer as cousas, pois conseguiron ser un dos concellos da comarca de Pontevedra cunha media de idade máis nova, non 45 anos, e sí que pensamos dentro do noso modelo que a vida e o benestar da xente pois maior depende directamente da xente máis nova, non? Imos co Partido Popular e logo co Meaño Independente. Sí, comentaba José, fai un ratiño que, bueno, que se perderon oportunidades como a compra da Casa dos Calviños e tal, o que hai que, bueno, pues nos propoñemos novas ideas, ideas frescas, e temos vistas varias opcións para facer un centro de maiores novo, moderno e aproveitando precisamente situacións de hoxe en día, como pode ser a Sareb, o Banco Malo, denominado, e temos na zona de Simes un edificio que foi construído no seu momento como xeriátrico, que nunca funcionou como xeriátrico, sino como hotel, que ahora mismo está abandonado. Xa tuvemos contacto coa Sareb e habría a posibilidade de adquirilo por parte do Concello dunha forma moi asequible e con boas condicións. A partir de aí se podría facer precisamente un centro novo, un centro de día con mellores instalacións e afondando un poquinho no que é a atención aos maiores, pois propoñemos tamén servicios como podrían ser os que se realizan noutros concellos e que veciños do noso concello, veciños de Meaño, acuden a Sanxenxo a facer actividade deportiva de mantemento, por exemplo, similar. Entonces, bueno, atención, por suposto, a terceira idade e a partir de aí, bueno, creo que estamos todos de acordo en que atención aos nenos, mellor atención nos comedores, mellor atención no Plan Madruga, mellorando todo o que nestas 4 últimos anos estuvo en condicións máis ou menos negativas. Tomando fío da intervención de Suso, hai moitas cousas e algunhas moi pequenas que facer. Falábamos antes do Puntrack, vale? Ou do Puntrack, ou xa non sei dicir, aprendimos outro día e xa me olvidou, porque é tal o uso que se lle vai a dar que quero sacalo pronto da cabeza. Pero ahora mismo en Dena casi se pode formar 4 equipos de petanca. E petanca é facer aquel cachiño ali. E temos unha pista de pádel, le vamos a poñer ahora 50.000 euros nun Puntrack que non vale para nada. Entonces, cousas así tan pequenas e cousas tan ambiciosas como tamén apunta Suso. Porque eu estou me sorprendendo de que ideas que dá Diego comparto moitísimo, que dá Suso e que dá Pablo. É certo, Pablo, que ali hubo un grupo socialista no que votamos moitas veces, propuxemos moitas veces aumentar as horas das traballadoras do SAF, non encontramos apoio. É certo que unha simple proposta como facerlle o transporte asistencial gratuito aos usuarios que pagan 2 euros, é simplemente partilo nunha renta, que fose 2 veces o IPREM, por exemplo, vale? Sí que pagasen, pero as pensións máis baixas que non paguen, e tampouco atopamos o apoio. O que me alegro é que agora que con estas propostas que traes vas ter o noso apoio, ou se cho pedíramos, pudéramos telo, porque as propostas nos encantan e as compartimos e as compartiremos. Respecto a baixada de impostos, todas aquelas que poidamos baixar e que legalmente nos deixen baixar e dada a situación na que vamos a quedar, pois evidentemente tamén nos apuntamos. Pois seguimos avanzando en contidos, falamos agora de asuntos que marcaron nos últimos meses a actualidade, cuestións relacionadas coa eficiencia enerxética, coa transición ecolóxica, co cuidado do medio ambiente. Desta volta arrancamos a quenda de intervencións co Bloque Nacionalista Galego. Pregúntolle primeiro unha valoración polo feito polo actual goberno local nestas cuestións e tamén por as propostas do Bloque. Bueno, con respecto á transición ecolóxica, o sea, simplemente decir algo que sí que teño anotado aquí, e sí que penso e creo que ve todo o mundo, a veces, bueno, na nosa posición de non ter representación, e a veces non temos acceso a certa información que teñen os outros partidos que sí que tiveron representación nesta última legislatura. Todo o mundo sabe, para facer un pequeno detalle, o que pasa que hai axudas para todo tipo de, sobre todo para eficiencia enerxética, e vemos e ves, e calquera pode comprobar que moitas das instalacións que temos, e volvo-me a referir ao que dixen antes con respecto á conservación, e saber en que vamos a utilizar e rehabilitar certos espazos que non dispoñen nin teñen as ventanas, nin, por decir un exemplo, as portas adecuadas a esa protección e a ter unha boa eficiencia enerxética, non? E con respecto ao medio ambiente e con respecto á protección do noso entorno, vai un pouco relacionado, unha vez máis, ao tema da reordenación do territorio, non? Ese pexón que nos diga
como temos que plantar, onde vamos plantar eucaliptos, onde vamos a protexer os nosos montes ou onde vamos a construir certos tipos de construción, non? E nada máis con respecto a este tema, o que sí que quería sacar, bueno, con respecto si a transparencia moitas veces que se ven da fora dende un goberno, bueno, dende un goberno que presume de levar un concello pois nunha boa lía. Teño comentado co meu compañeiro Pablo algunha vez, que moitas veces, bueno, un concello que presume que teña a total seguridade de gobernar e de facer as cousas, pois debe ser transparente, non? E aínda sabendo que hai unha gran cantidad de pequenos contratos que se fan, bueno, dunha maneira, que se adxudican dunha maneira directa, sen pasar un trámite de licitación, pois moitas veces temos que recoñecer que isto non é unha práctica nada transparente. Sí que faría falta, perdón por meter este tema aquí a última hora, faría falta vontade por parte de todos para intentar facer e determinar uns criterios para ser o máis xusto con toda a xente que opte a eses contratos. Bueno, transparencia e participación ainda poderemos falar na seguinte rolda. Agora continuamos co candidato do Partido Popular. Sí, en cuanto a transición ecolóxica, eficiencia energética que estábamos falando, teño que volver a ser incisivo e teño que volver a ser crítico co goberno actual e volvo a decir o mismo, o sea, falta de traballo, falta de gestión. No seu momento, fai casi 4 anos, presumía de que o seu lema era gestión, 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 traballo, traballo, traballo. Non había máis que eso. E a realidade é que 4 anos despois estamos vendo que se perderon moitísimas oportunidades, como xa veño repetindo en todo este tempo, de posibles axudas, posibles subvencións, posibles colaboracións de outras administracións públicas para ter máis traballo en este sentido, en edificios públicos, poden ser colexios, pode ser o propio concello, pode ser centro de maiores, donde non se está facendo a inversión que se debera e donde vemos precisamente a falta de traballo do grupo de goberno. Por supuesto, en luminarias, estamos querendo facer, estamos facendo un proxecto para que precisamente se teñan ese tipo de cosas en cuenta, tendo en conta precisamente o que levo tamén dicindo todo este tempo de o apoio do Partido Popular nas administracións superiores como a Xunta de Galicia, etc. Meaño independente. Respecto ao aforro enerxético, nesta legislatura hubo un cambio para a iluminación LED que se ten que rematar, se debe rematar, e despois o que non podemos por exemplo, falar de aforro enerxético, pois cando facemos actuacións en instalacións deportivas que consumen moito, vale? E que agora no pabellón de Meaño vamos a gastar 600.000 euros, gastamos hai uns anos 300.000 no pabellón de Xil, que hoxe en día está convertido en comedor social que gasta enerxía cada vez que hai un evento, un banquete, gasta enerxía, pero non se... Comedor político social, ese foi un apunte de Diego, político social, pero eso, 600.000 en Meaño, 300.000 en Xil, en Dena, que xa vai la intemerata lo mismo, e para poder quitar as humedades que había no pabellón e poder utilizalo, hubo que instalar un sistema de calefacción moi costoso e que gasta moito, cando se debería, pois, o mellor, facer unha instalación única coas condicións indispensables para eso, vale? Entón, o control que falaba antes, a auditoría, a fiscalización do gasto está sendo nula e nós estaremos pois nesa liña. Partido Socialista. Dous apuntes do apartado anterior, porque creo que me dá tempo. Escoitei na entrevista que tivo contigo nesta casa, fai uns días o alcalde lembrou que nos 2 primeiros anos desta legislatura estiveran marcados por un carácter profundamente social. Gostaríame lanzar unha reflexión, non? Porque máis alá desa axuda directa que lle deu aos establecementos hosteleiros, que creo que sí era importante, porque era un sector que había que apoiar nun momento complicado, me parece que non fixo nada máis. Eu botei en falta, por exemplo, que se fixera política municipal para tratar de reducir esa fenda digital que existeu en todos os concellos e en todos os lugares, con aquelas familias que non puderan facerse acopio de medios tecnolóxicos para que os seus nenos e nenas puderan seguir as clases con normalidade. Nós o propuxemos no seu día, creo que non se fixo absolutamente nada a este respecto e creo que naquel momento era a política máis importante. Outra conclusión do apartado anterior, xa que saleu o tema, gostaríame sacar peito porque foi unha proposta do Partido Socialista ou da creación da zona habilitada a zona para xogar a petanca, e transición ecolóxica, poñer en valor, máis que sacar peito, pero poñer en valor que o noso grupo redactou el mesmo e conseguiu que se aprobara un regulamento para a explotación do punto limpio,
que velou en todo momento pola limpeza na ensenada da Chanca, e como propostas novas creo que debemos ampliar e mellorar a Edar de Dena e propoñemos naqueles centros nos que hai máis xente ou máis núcleo urbano a instalación de colectores subterráneos por higiene. Bueno, pois facemos agora unha rolda un chisquiño máis rápido, iso dun minuto para cada un dos candidatos. Xa avanzaba antes o candidato do BNG, cuestións relacionadas coa transparencia. Seguimos por aí, de novo candidato do Bloque. Nada, con respecto á transparencia, bueno, o que dixen antes, sí que me gustaría tamén que despois todos vos manifestarades con este asunto, e o que sí que temos claro, perdona por ir un pouco diante, Dani, pero sí que ademais que tamén quero presumir e sacar peito pois dunha das vamos a decir, das formas que ten o BNG de facer participar a xente, non? E sí que este mes de abril que estivemos tamén falando con moitos dos veciños polas 7 parroquias, saen casos co tema, como dice, o sea, Pablo referiuse á fenda digital moitas veces, pero que hai moitísimas demandas básicas que están sin cubrir, non? Como a falta de cobertura en moitos dos espacios de algunhas das parroquias ou falta de internet, non? O acceso á fibra. A participación cidadá é fundamental para levar a cabo calquera tipo de actividade e para crear novos espazos de entretenimento para as familias ou para construir unha nova infraestructura que afecte a veciñanza e lle supoña ese esforzo económico, que lle supoña un esforzo económico ao Concello. E desta maneira, penso que entre todas e todos conseguiremos gobernar dunha maneira máis responsable, sacando conclusións nestes BNG escoita, nestas consultas, neste acercamento, neste estar coa xente, escoitar de maneira directa cales son as necesidades de cada lugar. Penso que é a maneira máis eficaz e máis responsable de saber que políticas aplicar segundo faga falta. Partido Popular. Sí, por alusións a algo comentado por Pablo, que non tiña pensado comentarlo, aínda que creo que si antes o dixen na miña primeira intervención, en cuanto á ría de Dena, en cuanto, bueno, non estaría de acordo, Pablo, en ampliar e mellorar, en todo caso mellorar temporalmente, pero non ampliar a Edar de Dena, porque aínda que poida parecer que non queda ben políticamente decirlo, bueno, decir, non funciona. E é unha zona onde non hai corrente marítima, onde a ría non traballa, como pode ser na Edar de Paxariñas, onde hai unha rompiente de mar que eleva todo ao fondo e fai traballar moito mellor. Na nosa zona, na nosa Edar, situada onde está, non traballa. Entón, unha proposta que é moi ambiciosa, pero que é fácil, bueno, non é fácil, pero que se pode conseguir, é a chegar incluso á anulación total da Edar nesa situación e facéndoa, eso sería en colaboración con outros concellos noutra ubicación. Non podemos permitir que neste momento, no tempo no que vivimos, teñamos a ría contaminada desa forma como temos e, volvo a repetir, se chegamos a gobernar e se chego a ser alcalde de Meaño, me comprometo a, en un plazo de tempo prudencial, primeiro, sí mellorar, pero nunca ampliar a Edar e sí chegar á anulación completa desa depuradora. Meaño independiente. Bueno, pues en canto a participación cidadán, como, bueno, podeche de seguir, supoño, hubo unha ordenanza que se traballou, que os partidos políticos intentaron aportar, vale, para que todas as asociacións participasen desas AMPAs, desde a banda de música, desde o balomano, calquer asociación participase, e quedou en augas de borraja, como se di, quedou en nada por culpa dos políticos que estábamos ali. Volvo a insistir, Pablo, é bonito que me parece ver unha actitude, creo que distinta, vale, porque ali pudemos provocar que as asociacións participasen nesa ordenanza e participasen de certas decisións e reunións periódicas cos grupos de concelleiros, e o que se aprobou foi que non, precisamente. O que se aprobou foi que non, se aprobou con 6 votos, 5 en contra e 2 que non se posicionaron. Entón, a participación ciudadana estaba ali naquele momento, cando había que facela explícita e obligar a eso. Pois pecho candidato do Partido Socialista. Nos presentamos unha moción en 2020 ao respecto desta participación cidadá. Creo que hai un regulamento que se aprobou, e do que, ademais, si fixeron uso algunha neste caso, a Asociación do Concello. O GAM registrou unha petición sin ter que pasar por un partido político. Era unha... No que se aprobou como regulamento, precisamente deixou fora as asociacións. Vale, outra cousa é que, como somos un concello tan pequeno,
a veces entramos con un problema, salimos con 3, pero a veces, pois, oye, é certo que se tramitan... Eles se registraron sin ter que pasar por un partido político. Pero non fora... Era unha das intencións que tiña o regulamento. Non fora do regulamento. O regulamento excluiu a participación das asociacións. Asociacións que ademais teñen que recibir de parte do Concello un apoio, pero moito máis do que se está recibindo. O tema das subvencións a partir de agora, e cando gobernemos ou quen goberne, debe meterlle mano e axudalas moito. Moita xente que dedica moito tempo do seu sin ninguna remuneración, evidentemente, pero moito tempo. O tramitar unha subvención é moi complicado hoxe en día nun Concello, e dentro do Concello se lle ten que facilitar. As asociacións teñen que ser outros dos motores do funcionamento social do Concello. Bueno, pois imos coa derradeira parte xa deste Contrastes de Meaño, o minuto final para cada un dos candidatos aquí presentes. Lembrolles sen mencións, sen críticas a calquera dos outros candidatos que participen neste debate, ou tamén da ausencia do candidato de Meaño, de veciños de Meaño, perdón. Imos, antes de nada, co minuto final do candidato do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela Cámara. Aquí teño unha partitura en blanco, sen o ritmo, sen a armonía e sen a melodía. Temos que decidir que peza queremos compoñer entre todas e todos. Facelo leva traballo e tempo, e, por suposto, un gran esforzo. E mando daqui, envío daqui, unha reflexión por parte de quen goberne Meaño a partir do 28 de maio. Primeiro necesitamos poñer o compás. Uns servizos públicos sólidos e fortes son os que marcarán o ritmo das nosas políticas. Son o motivo principal polo que a xente máis moza se asente en Meaño. Melloraremos a conciliación. En segundo lugar, armonizaremos a vida de todas e todos cun servizo de mobilidade que nos acheguen a cada lugar de Meaño. Melloraremos a economía de proximidade. E, por último, queda a melodía que nos identifica como pobo e que demostra o amor que temos polo noso, amor pola paisaxe, amor polo patrimonio, amor por todas as cousas pequenas que nos fan sentir orgullosos de ser de aquí. Desta maneira, desfrutaremos todos xuntos desta nova composición que queremos para o Meaño de futuro. Estou convencido de que a partir do 28 de maio abriremos un tempo novo para Meaño. Gracias, señor Rosal. Minuto final para o candidato do Partido Socialista, 60 segundos, aquela Cámara. Neste minuto final vou incidir no dito ao principio. Animo a veciñanza a que se sume a este proxecto de ilusión, que non se resigne, que hai potencial en Meaño para moito máis, para mellorar a política social, para mellorar a política económica, para mellorar a política de emprego, ou para facer política económica, para facer política social e para facer política de emprego. Simplemente quedei contento co dito aquí esta tarde, agradecer o tono, as formas aos compañeiros e aproveitar o que me quede para invitar a todos os que nos estén vendo a que o sábado 29 de abril vayan a ver o Festival de Bandas a Praza do Concello. Hai un excelente nivel, e finalizar mandando un forte abrazo e moito ánimo ás xogadoras do Asmúbal de Meaño que van a Valencia nesa fase final polo ascenso, que está complicada, pero teñen que saber que estamos moi orgullosos delas. Gracias, señor Portas. Minuto final para o candidato de Meaño Independiente, ese 60 segundos, aquela Cámara. Bueno, nós somos un grupo de 23 persoas que compoñemos a lista con un grupo moito máis amplio detrás de colaboradores que nos animan, que necesitamos do impulso, necesitamos de que a xente vexa o que queremos trasladar e levar a cabo no Concello de Meaño. Somos xente xoven, xente veterana, xente que non vivimos da política, que temos os nosos oficios, as nosas ocupacións, pero somos un reflexo desa sociedade de Meaño e que queremos impoñer e levar a cabo eso, o tempo voso, o tempo da xente, o tempo dos veciños, o tempo de que vos contades, con vos contamos, e que esperemos que haxa un cambio, como dixo o compañeiro Pablo, dentro desta nova armonía que parece nos vai a chegar. Gracias, señor Aspérez. Minuto final para o candidato do Partido Popular, 60 segundos, aquela Cámara. Nada, sei que este tempo que tuvemos, aínda que é moi amplio, non chega para explicar e facervos ver todo o que me gustaría. Por eso vos invito a que participedes da campaña, que participedes de diferentes actos que vayamos facendo, que me conozcades, que conozcades a nosa agrupación, unha agrupación nova, coas siglas do PP,
é o único PP que existe neste momento en Meaño, pero o que sí vos decimos é que vos pedimos que botedes un ollo atrás, que recapacitedes, e que vos fagades unha pregunta: cando Meaño estuvo mellor? Con que siglas, con que partido Meaño estuvo mellor? E eu digo vos que simplemente a resposta é que co Partido Popular de Meaño. Somos a única opción válida e o 28 de maio queremos que actuedes en consecuencia. Grazas, señor Sueiro, grazas aos 4 por participar esta noite neste debate electoral e de novo lamentar a ausencia de Carlos Viéitez, o actual alcalde candidato á reelección por veciños de Meaño, que lembramos, aí están a ver, esa é a súa cadeira baleira, rexeitou participar neste debate electoral do seu concello en Canal Rías Baixas. Deste xeito, poñemos o punto final a este debate de Meaño. Agora lembramos as vindeiras citas que temos xa en axenda. Mañá venres é a quenda do Concello de Valga, o luns, xa saben, é festivo, así que o martes 2 de maio, Contrastes Outes, e o mércores día 3, Contrastes coas candidatas do Concello de Muros. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Boa noite.